Recoñeza que mentiu diante desta Cámara. Recoñeza que mentiu diante desta Cámara. E falando de contratos, vainos entregar a Alternativa Galega de Esquerda os contratos suscritos presuntamente con esa trama empresarial que vostede tamén coñece que pertencían a Marcial Dorado. Porque, mire, isto que lle entregou a esta voceira, isto é unha vergonza. Vostede, que é licenciado de Dereito, sabe que isto non vale para nada. Sabe que isto é unha burla, entre outras, porque non só que lle pedimos son contratos, señor presidente. Aquí pon relación de pagos nunha folliña de Word que ni siquiera, non sei, de xeito trapalleiro, ninguén se atreve a presentar nunha pequena administración pública. Queremos contratos e certificados por alguna persoa funcionaria desta casa, da Casa da Xunta de Galicia, señor presidente. Non queremos isto. Queremos que alguén nos diga que vostede o que nos entregue os contratos son certos e non esta trapallada que lle acaba de entregar a Alternativa Galega de Esquerda. Vamos a ser quen, señor presidente, ter os contratos que vostede di ou que agocha nunha gaveta e que di que eso sí, que non suscribiu nunca vostede dende a Consellería de Sanidade. E, señor presidente, volvo a contestar. Coñecía a que se adicaba o seu amigo testaferro de Marcial Dorado, Manolo Cruz, que se adicaba ao narcotráfico e era un conseguidor para o Partido Popular, sí, un termo moi fino, e para unha trama presunta de financiación legal do Partido Popular, o tampouco vostede non vai a contestar neste eito. Sí, sí. O din hasta... O din hasta... Silencio, por favor. O din hasta... Silencio. No, no. O maior interés da Junta e do Grupo de Semisa sentada nas que o presidente da Xunta, que non é digno del tal, vai-me contestar e, sobre todo, nos vai entregar os contratos ou vai a ser unha nova relación de pagos e diante desa convocatoria dos hectáreos e das reservas non queremos políticos, queremos funcionarios que certifiquen que o que digo vostede é verdade. Polo de agora, o que digo son mentiras. Dimita, señor presidente.